Que tal, saúdos? Os acusados de matar a unha anciá en Lérez no ano 2016 recoñecen os feitos. En cuestión de segundos analizamos todos os detalles. Isto é Pontevedra ás 10. Comezamos. E que hoxe arrancou na Audiencia Provincial o xuízo contra Constante Sánchez e José Manuel González, os acusados de matar a unha muller de 87 anos en xullo do 2016 en Lérez. Ambos acusados recoñeceron nesta xornada os feitos. A Fiscalía pide máis de 28 anos de prisión para eles. Tras a declaración de hoxe dos dous acusados e dos dous axentes policiais, mañá retomarase o xuízo ás 10 da mañá. Na Audiencia Provincial deu comezo nesta xornada o xuízo contra Constante Sánchez e José Manuel González, acusados de matar a unha muller de 87 anos na madrugada do 30 de xullo do 2016 na súa casa en Lérez. Ambos acusados, en prisión preventiva dende setembro do 2016, recoñeceron os feitos, uns feitos que a fiscal explicaba ao xurado popular da seguinte maneira. Y le dicen que les diga porque no encuentran dónde están las joyas y dónde está el dinero. Como la señora no se lo dice, comienzan a agredirle. De tal manera o con tal brutalidad que la señora, tiempo después, días después, muere en el hospital como consecuencia de esas lesiones, de esa agresión que le propinaron los acusados, para conseguir el objetivo de que les dijeran dónde está el dinero y sin importarles que se trataba de una anciana que estaba sola, que era mayor, acabar con su vida. As defensas dos acusados piden unha condena xusta e lembran que ambos acusados son drogodependentes e nese día estaban baixo os efectos da cocaína e da heroína. Os acusados recoñeceron os feitos que narrou de forma previa a fiscal e afirmaron que deixaron a muller malferida no seu fogar e pedindo axuda. A muller morreu semanas máis tarde por causa dos golpes propinados por Constantino e José Manuel. Mire, ustedes golpearon literalmente a Pilar. Sí, se golpeó. Le golpeó porque al agarrarla y hacerla, pues se llevó contra la... Mire, le golpearon en esta zona toda abdominal, de tórax y abdomen, toda esta zona abdominal. Sí. Mire, ¿y cómo le golpearon? Con patadas, con puñetazos, contra los muebles, la zarandearon, ¿cómo fue? Eso fue al agarrarla y a zarandearla para llevarla a la habitación. Se llevó golpes contra los muebles y al agarrar fuerte con la señora mayor, pues... Pero ya tenía golpes importantes, rotura de bazo, como nos dirán las forenses, que ellos la tuvieron que golpear fuerte. La responsabilidad es fuerte. La señora no tenía nada y si tenía todo eso, fue por culpa nuestra. ¿Usted está de acuerdo? ¿Fueron así las cosas? ¿Hicieron ustedes lo que Constante ha relatado? A fiscal pide máis de 28 anos de prisión para cada un destes acusados que hoxe recoñeceron os feitos por asasinato e roubo con violencia ou roubo con forza. As defensas alegaron xa ao comezo da vista que os acusados colaboraron dende a súa detención confesando os feitos, a súa adicción ás drogas e o seu arrepentimento. Hoxe pediron perdón ás familias. Mañá ás 10 da mañá retomarase este xuízo na sección cuarta da Audiencia Provincial. O Concello de Pontevedra enviou esta mañá unha carta á Federación Galega de Municipios e Provincias co fin de que todos os concellos galegos declaren os 5 membros de La Manada como persoas non gratas en Galicia. O Goberno municipal entende que este é un tema de suficiente entidade para que os concellos de todo o país adopten un papel activo. A indignación social que espertou a posta en liberdade dos 5 membros da Manada está tendo as súas consecuencias. Dende o Concello de Pontevedra, o alcalde vén de enviarlle unha carta ao presidente da FEGAMP co fin de que os concellos galegos declaren os 5 membros de La Manada como persoas non gratas en toda Galicia. Pontevedra agarda unha resposta afirmativa do resto de municipios galegos que, para efectivizar esta declaración como persoas non gratas, deberán aprobalo en pleno. No, é dicir, xa está valorado por parte dos técnicos e asistencia técnica e se sobrevé donde ven tanto o anteproxecto de explotación como o anteproxecto de obra. Nesa mesma sesión se abre a oferta económica que pasará de novo a informe dos técnicos. Nese informe dos técnicos que ten que ter un plazo de duración curto e cando xa se vai a propoñer o novo adxudicatario da piscina.
Na rolda de prensa informativa sobre a Xunta de Goberno local, o voceiro do Goberno municipal tamén informou que a tramitación administrativa do novo contrato de xestións das piscinas de Campo Longo non rematará antes do 30 de xullo, co cal afirman que é evidente que haberá que aprobar unha prórroga moi pequena. Pois acordamos dirixirnos a FEGAN para que o conxunto dos concellos de Galicia declare a estos 5 persoas non gratas no ámbito de todos os concellos dos 312 concellos de todo Galicia. Por tanto, agora na mañán vai sair unha carta dirixida á FEGAN para decirlle que promovan a petición aos concellos de declarar persoas non gratas a estos 5 individuos. A mesa de contratación reunirase este mércores a partir das 9 da mañá para analizar o informe técnico sobre as propostas remitidas polas 6 empresas licitantes. Nesa mesma reunión abrirase o sobre coas ofertas económicas das empresas. No Concello quixeron tamén facer unha presentación do estudo do primeiro acoso que se está levando a cabo entre a Universidade e o Concello Pontevedrés, un estudo cuxos resultados finais coñeceremos en novembro deste ano e que pretende afondar nas experiencias das mulleres a través das palabras das persoas. Sí que é verdade que é un estudio absolutamente innovador, é dicir, hai moi poucas... foi das primeiras campañas que se fixeron vía redes sociais e é que se saiba dos primeiros estudios que se están collendo todos os datos e analizando. Entón, bueno, utilizar as redes sociais, que sabemos que son tamén orixen de acoso e demais, pero tamén ten unha parte novidosa. As redes sociais deixan plasmadas os acosos. O sea, cando nos acosan por WhatsApp ou por Twitter, aparece algo, a evidencia. Trátase dunha análise pormenorizada da campaña Primeiro Acoso posta en marcha polo Concello no ano 2016, unha campaña que implica sacar unha serie de conclusións e poñer en marcha este estudo de xénero. Trátase dunha colaboración entre ámbito político e universitario que trata de beneficiar a toda a cidadanía. Un estudo realizado a través de 3.000 tweets e 1.000 comentarios en Facebook baixo o hashtag #MiPrimerAcoso. O informe final está listo para o mes de novembro, coincidindo co Día Internacional contra a Erradicación da Violencia de Xénero. O alcalde de Pontevedra recibiu a Manuel Reigosa no Concello no marco dunha visita protocolaria, un primeiro contacto que serviu para dar conta da boa relación que hai entre as dúas partes e tamén da vontade compartida de afondar máis aínda en que a universidade e a cidade teñen que ir da man. Deste primeiro encontro, o alcalde destacou que chegaron ao acordo de estar en contacto permanente e de buscar sinerxias entre o campus e a cidade. Neste primeira toma de contacto, o que chegamos a acordo, obviamente, como non podía ser de outra maneira, de estar en contacto permanente, de buscar sinerxias para potenciar o campus de Pontevedra e a súa interrelación coa cidade, e nada, comentamos cousas. Tamén é certo que dixemos que cada vez a relación coa universidade foi increscendo e que queremos que nesta nova etapa pois que siga na mesma línea, si pode ser mellor, pois moitísimo mellor, non? E que todas as iniciativas que partan da universidade pois estudarémola con todo cariño. Reigosa tamén saiu satisfeito deste primeiro contacto, onde dixo que atopará unha disponibilidade para colaborar moi ampla polo que aínda pode mellorar en esta relación xa excelente que vai en beneficio tanto da institución universitaria como da cidadanía. Pero que atopo é unha disponibilidade moito máis ampla e creo que aínda podemos mellorar nestas relacións, tanto por unha banda como pola outra. Ofreceremos moita máis colaboración durante estes 4 anos e espero que todo elo vaya en beneficio tanto da institución universitaria como da cidadanía, que ao final é o máis importante. Entón, haberá, creo, bastantes iniciativas que nos permitan traballar conxuntamente entre o Concello e a institución universitaria e que iso sexa beneficioso para todos. O coñecido edificio das Artes, deseñado para ser a nova sede da Escola de Belas Artes en Pontevedra, e situado nos antigos terreos de Tafisa,
volve a estar nos plans de futuro da Universidade de Vigo. Probablemente o proxecto inicial era un pouco demasiado faraónico, non? Era un proxecto dificilmente asumible, dende logo máis en tempos post-crise, non? No seu día se pensaba que se podía facer aquel edificio que era enormemente caro, era un edificio obviamente moi valioso, pero que era un pouco irreal, non? Nos apostaremos por edificios máis sostibles, máis intelixentes e máis acaídos para o medio ambiente. O de Pontevedra é un campus pequeno, especializado, con futuro e que encaixa co modelo de cidade, concordaron en sinalar o alcalde e o reitor. Haberá novas e frutíferas colaboracións, apunta o novo reitor, que ao fronte dun novo equipo está aterrando nas súas novas responsabilidades. O Memorial Ricardo Portela renderá homenaxe por vez primeira a unha muller, a María Grandal Sobral Maruxa das Cortellas, un memorial de música tradicional que encherá as prazas e rúas da cidade os días 13 e 14 de xullo. E este ano se homenaxea a unha muller que foi unha das grandes tocadoras de pandeiro do país. Foi a única muller da súa xeración que se interesou por querer aprender a tocar ao xeito que tocaban as maiores, o sea, por dicilo de alguna forma, as antigas da aldea. De non ser por ela, esa forma de tocar e esa tradición nunca houbera chegado hasta nós. E dar un mensaxe de ánimo e de optimismo en relación a este memorial e ao que significa, non? Tratamos de, recuperar o xeito que tiña Ricardo Portela de tocar. Penso que pouquiño a pouco vámoslo conseguindo e tratar de que este timbre, esta sonoridade e este xeito característico das Rías Baixas, desta zona sobre todo, pois que non se esquenza, non? Da Silva amosou a súa satisfacción polo feito de que sexa unha muller homenaxeada, xa que ademais dos sobrados méritos como instrumentalista e divulgadora da nosa tradición musical que ten, axudará a visibilizar as mulleres nun eido no que están ocultas agás no seu rol de cantareiras. A Praza da Ferrería será o epicentro da cita deste memorial Ricardo Portela. Na Ferrería terá lugar e estará situado o escenario dos concertos de Donicelas o día 13 e TNT o día 14, de homenaxe a María Grande tamén o día 14, e da 16ª mostra de artesáns de instrumentos tradicionais. Carmen Gómez do Triatlón Ferrol e Pablo da Pena do Cidade de Lugo Fluvial proclamáronse na fin de semana gañadores do 18º Triatlón Cidade de Pontevedra. Foi unha tarde chea de competicións na cidade do Lérez, xa que ademais da proba do circuito clasificatoria pro galego, celebrouse o Campeonato Galego de Paratriatlón, un triatlón popular de super sprint e un nada e corre non competitivo. En total foron case 400 os participantes nas probas. No Cidade de Pontevedra de Paratriatlón, os gañadores foron Susana Rodríguez Gracio do Mar de Vigo e Santos Caballero do Triatlón Almendralejo. Así poñemos o punto final a este tempo de noticias en Canal Rías Baixas. Poden seguir informados en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Vémonos mañá a partir das 9:30 con toda a actualidade da xornada. Adeus.